A reunión de hoxe en Pontevedra dos distintos efectivos que participan na prevención e extinción de incendios foi o foro para a coordinación e posta en común das experiencias dos distintos corpos que colaboran na loita contra o lume. O obxectivo é, segundo o vicepresidente da Xunta, estar preparados para afrontar a tempada de incendios. A partir deste mes, especialmente nos meses de xullo, agosto e setembro, onde se concentra estadísticamente a maior actividade incendiaria, polo tanto, onde a Xunta de Galicia e o resto das administracións intentan concentrar o maior despliegue de medios. É certo que xa hai un despliegue feito, é certo que isto se repite todos os anos, pero tamén é certo que canto máis coordinados esteamos, porque aquí non só están os medios da Xunta de Galicia, están tamén os de outras administracións que tamén colaboran, ao final colaboramos todos no obxectivo común que é primeiro a prevención para evitar que se produzan lumes forestais e cando se produzan intentar apagalos o máis rápido posible. Ante o remate este xoves do prazo para a limpeza das franxas de seguridade forestal, Rueda considera que os traballos están moi avanzados. Vamos a esperar o remate do prazo a ver que zonas están limpias e cales non. Unha vez comprobado eso, veremos onde é necesario seguir limpando, pero creo que a diferencia con outros anos vai ser importante. E veremos a partir do 1 de xuño o que fai falta seguir facendo para que sabemos que o 100% non vai poder estar limpio, pero unha parte moi importante sí, e é absolutamente necesario, porque unha boa prevención é o que evita despois danos moito maiores, donde hai que lamentar moitas máis perdas que se podían haber evitado simplemente con estas limpezas que parecen complicadas no seu conxunto, pero que son moito máis sinxelas do que en principio parece verse ou algúns queren facer ver. As xornadas de coordinación previas ao arrinque da campaña de verán, que se celebrarán en todas as provincias, culminarán en xuño cunha reunión do Comité Integrado de Prevención de Incendios de Galicia, CIPIG, a que acudirán tamén representantes do Ministerio do Interior, do Exército e das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado.